Boa noite a todos e a todas, alcaldesa de Santiago, Goretti San Martín, concelleira de Deportes, Pilar Rueiro, representantes das distintas formacións políticas, membros da corporación municipal, autoridades, premiados, premiadas e, sobre todo, o público asistente, benvidos e benvidas á 8ª Gala do Deporte de Santiago de Compostela. Hoxe celebramos algo máis ca resultados, ca títulos, ca marcas, celebramos o esforzo silencioso, a disciplina diaria, as horas de adestramento, en silencio, cando ninguén mira, e tamén os valores, por suposto, que fan do deporte unha ferramenta fundamental para construir a sociedade. Santiago, neste sentido, unha cidade viva, activa e comprometida co deporte, unha cidade que forma talento, que aposta pola base e que tamén presume de nomes propios que levan o nome de Santiago polo mundo adiante. E falando de nomes propios, hoxe teño o prazer de compartir este escenario cun gran compañeiro, amigo persoal, amigo da concelleira Pilar Rueiro, Federico Pérez, adiante. Moi boas, que tal, Lore? Fede. Boas tardes, que tal? Esta noite imos poñer rostro a todo ese talento do que falaba Lorena, deportistas, clubs, entidades, técnicos, técnicas, historias que inspiran e que nos lembran por que o deporte é tan importante. Teño a sorte inmensa de compartir presentación cunha muller que, aparte de ter un talento descomunal, é valente e brava e defende a galega. Lorena Pose. E agora aquí pon monólogo Fede. Pois veña, voulle dar. Voulle dar. Que tal? Como estades? Boas, alcaldesa, concelleira, Corporación Dermostética. Borja, que tal? Hai 2 anos estivemos nós, acordades vos? E viñera a miña avoa, ao primeiro. Viñera a miña avoa, chegou aquí a tipo, eu fun a aparcar, non dei aparcado, chegou ela, e claro, e despois perdina. Depois acabou a gala e non sei onde estaba. Se dixeron na cafetería que acabara cos pinchos todos, e que marchou. Eu puxome a buscar por ela, non a encontrei, alá me chaman do hospital, que estaba no hospital. Marchou daqui, pasou polo Franco, pola Raíña, e acabou no hospital. Pero non é porque acabase mal, é que tiña unha revisión pendiente, dixo, igual xa ma fan. Eran as 2 da mañán. Dixo, abuela, por favor, a esta hora non fan revisións. Entón, o que fixo foi visitar ao veciño. Xa que estaba no hospital, dixo, vou visitar ao veciño. Entón, chegou ali xunto a él, e claro, non lle preguntou, que tal estás, Marcelino? Non, dixolle, sabes quen está morrendo tamén? Ela é así, ela é moi brava, xa coñecedes. Ela é tremenda. Entonces, ela, bueno, pues dáselle, ven comigo aos sitios e pérdese, dáselle por marchar, por escaparme. Non é que teña problemas de orientación, todo o contrario. Está totalmente farruca, orientada, ela sabe moi ben o que quere. De feito, onte viñemos a San Lázaro, ás Uñas, xa viñamos pola mañán, pero tamén se me escapoume a noite, pero pola mañán viñemos, que ela é moito de vir á poxa, e, bueno, puxos ali diante na presenteira, estaba de salir todos ca poxa, pois ela estaba tamén. Entón empezaron a poxar un, outro, tanto, 70, 80, tal, e ganou ela unha poxa. Ganou ela, dixo, pero señora, que esta é a poxa dos políticos, están o PP, o Bloque, Compostela Aberta, usted quen é? Eu son de non adscritos. Non hizo gracia. Bueno, ala eles, bueno, ela é así, ela gustalle, despois quedou vendo a París pola noite, que ela moito de ver as orquestas, gustalle ver a París. Un ano non sei onde fora, en maio fora ver a París, non volveu á casa hasta setiembre. Sí, e volveu porque lle acabaran as pastillas, Sí, ela despois volveu a marchar hasta o Nadal. Ela é así, ela é tremenda, gustalle andar por aí. Aí atrás vin con ela a Santiago, fomos á policía, non sei que tiña que facer, ao día seguinte ardeu todo. Como queren. Non, a miña avoa é boa aquí, podedela chamar, para amañar o problema da agua, podedela chamar. Ten amañado o problema da agua en Mazaricos,
Pero claro, Calejoña, ao mellor aquí igual non tal. Eu non sei se vos dixen, nós somos de Mazaricos. Conocedes Mazaricos? Sí. Vacas, eólicos e gilipollas. Eu non teño nin cornos nin hélices. Pero bueno, ela é unha muller, é moi farruca, encanta andar por aí. Ela e máis as súas amigas, as compañeiras, son as que crearon o sistema galego de navegación, que é o GPM. Vos conocedes o GPS, non? Pero despois está o GPM, que é Guíate por min. Claro, que eso vas por unha pista das que non salen no GPS e perdeste, porque te perdes, e ves que ven unha vella cun carretillo, non, miña avó, ven co carretillo cheo de leña ou cheo de coles, ou vacío, porque a vella o cando é o cuento. Ainda non parache o coche, xa está a cabeza da vella dentro. Ahora, mire, perdone, para ir para o Romaño? É loja que queres ir ti ao Romaño? Non, é que quedei con a xente para comer. Ai, quedaste para comer no Romaño. No Romaño nunca vense comigo, alá ti. Pero bueno, ese é o noso sistema de navegación, e creou no miña avó. A miña avó tiña a taberna de Mazaricos. Tiña a taberna, bueno, de Mazaricos, de Josolfer, da miña aldea. Tiña a taberna e bueno, eu criei-me ali na taberna. Había nesa taberna, menos cacahuetes, había de todo. Había de todo. Entonces, ali, cando chegaba o típico madrileño, o típico peregrino, non? Que chegaba, hola, que pasa? Tienes algo para picar? Decía miña avó, queres algo para picar? Ves aquela porta que hai ali? Vas ver un tractor de leña, vas estar picando nela toda a tarde. Sí. Despois chegaba o típico, no, mira, es que soy vegetariano, podías hacerme algo, es vegetariano, pero un bistec non comes. Esa é a miña avoa. O outro día estuvo de aniversario e regalei unha Alexa. Sabedes unha Alexa o que é, non? Un aparatiño así moderno, pequeno, e dixomela, non quero supositorios, que estou ben. Non, abuela, que este é un aparato que lle podes pedir música, que che dá o parte, ou posa unha alarma para tomar a pastilla, faixe compañía a ti. Pregúntalle o que queiras, non quero ese fandango para nada. Que non, a ver, muller, pregúntalle, que non quero eso. Entón, pregúntalle eu, a ver, Alexa, cal é a capital de Francia? E di ela, la capital de Francia es París, que non sei por que falan en castellano, pero bueno, a capital de Francia é París, e adivinhaba, bueno, carallo, eso tamén non sabía eu. E digo, pois pregúntalle ti o que queiras, a ver, pregúntalle o que queiras. A ver, Alexa, a canto vai o ceboliño na feira de Padrón? Lo siento, non te he entendido. Ves, non ten nin idea. Lévame daqui, que non a quero, home, non a quero. Pero bueno, esa é miña avoa, a súa relación cas novas tecnoloxías. Últimamente estuvo vendo as Olimpiadas. Sí, e o curling encántalle. Decía yo aos da tele, dicía, se fregas así como ten que estar esa casa. Chea de merda. Pero bueno. Xa vos digo, agora ven comigo aos sitios, aí atrás tamén, viñamos de excursión a Santiago, fomos á Praza do Obradoiro, dixo, mira, avoa, ajustache, é a Catedral de Santiago. Dixo, está ben. E cando a receben, ten que estar preciosa. Moi ben, ela é tremenda. Agora, eso, aí atrás veu comigo pasarlle aí tubo ao coche. Entón, bueno, fomos os dous. Dixo, a ti queres vir comigo aquí dentro ou... Non, vou contigo dentro. Entón, ela foi vendo como se facía todo, non? Ao final de todo, dixome, mira, Federico, que acordaste que fun ao hospital que teño que tal, pero non me chaman, hai un ano e medio que me teñen que chamar para a revisión e non me dan chamado, xa me podían facer aquí. Dixo, abuela, pero este é para os coches. Bueno, coño, aquí miran todo, Entón, preguntei e ele dixo, mira, importa facerlle a revisión a miña avoa? 50 euros, como a todo o mundo. Entón, alá pasa a tipa, pasou ela soa, claro, eu esperei fora. Entón, foronlle preguntando, a ver, luces, poucas. Intermitente, día sí, día non. Frenos, nunca tuven. Pero o que máis me gostou, Federiquiño, foi ao final de todo. Dixeronme, ali que hai así un foso, baixou un señor para baixo e dixo, me abra as pernas. Empezou a andar ali. 50 euros non son cartos. Home, non terás dereito a disfrutar. E dixo o señor, volva pa ano. Dixo ella, volvo pa semana, me cago un día. Ahora anda ca pegatina de YouTube aquí na frente.
Bueno, vamos a empezar porque senón enfrían os pinchos e nada. Xa para empezar, despois sigo falando de miña avó, imos empezar cun discurso, que sei que ten de gana de discursos. Por favor, pedimos que suba a unha gran amiga miña, que fixemos os dous filoloxía, a ela valeulle para ser concelleira e a min para traballar na televisión. Recibide con forte aplauso a concelleira de Deportes, Pilar Lueiro. Boa noite, benvidos e benvidas á 8ª Gala do Deporte de Santiago. Cando un ou unha deportista se prepara para ir a entrenar ou para unha competición, colle unha mochila e vai metendo aqueles elementos precisos para a súa actividade. Eu hoxe tamén preparei a miña mochila, mas non podía vir cargada, entón decidín deixar algunhas cousas fora. Pensei, vou a unha festa, a festa hai que levar as mellores galas, e por iso que os farrapos quedaban fora. Que metín? Palabras, porque como di Federico, esa é a nosa ferramenta. E daquela escollín agradecemento, recoñecemento, orgullo, memoria, traballo, sacrificio, parabéns e alegría. Agradecemento e recoñecemento porque quero agradecer ás persoas que formastes parte do comité avaliador das propostas para esta gala, membros da corporación, institucións e medios de comunicación, a quen traballou tamén para que esta gala fose posible, e os presentadores, Lorena e Fede, por aceptar este reto nunha axenda complicada. E recoñecemento público ás persoas, entidades, centros educativos, empresas que contribuídes positivamente na práctica da actividade deportiva e ás familias que sempre van ao carón porque, ademais, facedes desta cidade unha cidade máis saudable. Non quero abandonar a palabra agradecemento e recoñecemento sen mencionar a Universidade de Santiago e moi especialmente a Xavier Rico, que remata etapa como delegado do reitor para o deporte e que foi un prazer inmenso poder contar contigo todo este tempo no que coincidimos. Palabra orgullo porque como concelleira de deporte síntome profundamente orgullosa de ver como a nosa cidade se move, se coida e se acompaña. O deporte é saúde, sí, pero tamén é convivencia, educación e futuro. Orgullo porque os resultados dos nosos e das nosas deportistas, clubs e entidades son espectaculares. Ose as galardoadas do ano pasado seguiron medrando e non teñen teito. Aí está, por exemplo, a ciclista de SAR, Alejandra Neira, Borja Iglesias, Luís Penido, que hai 2 anos estaba recollendo aquí un recoñecemento e hoxe volve. Este domingo pudemos ver tamén que a estrela do Liceo, que gañou a Copa do Rei de Hóckey, Bruno Saavedra, é un compostelán que saiu do Hóckey Compostela e é pretendido polos mellores clubs de Europa. A Mateo Lois, que foi tamén, se proclamou campeón galego de tenis de mesa. O venres, na Gala do Deporte da Coruña, vimos como recoñecían a Luís Penido, o Club Viravolta e a Amador Pena. E para a concelleira que ali estaba foi un orgullo. Tamén a palabra memoria, porque compre lembrarse de quen estivo e xa non está, mas que deixou un legado importante. No ano 25 deixáronnos Manolo Moure, do Club Noitebra, corredor, tamén das festas, Alberto Rodríguez, presidente do Compostela Esgrima, e Tete Otero, do Club de Patinaxe Campus Estelae, que sempre quedarán na nosa memoria. Traballo e sacrificio tamén son palabras escollidas para esta mochila, porque son traballo. Sen ese traballo e sen ese sacrificio non acadaríamos metas. Ou sea, as deportistas, as súas, e nós, as nosas. E aquí permitídeme que fale dos meus e das miñas, do Departamento de Deportes. Un departamento que medrou nos últimos 2 anos. Moi pouco, mais houve incorporacións. E para facerlle fronte a enxente cantidade de tarefas hai que traballar moito. Moitas veces un traballo invisible que ninguén ve porque xa o damos por feito. Pero cando nos falta unha peza, facemos auténticos sacrificios para chegar a tempo cos calendarios, coas obras, cos pregos, coas subvencións. E que ninguén esqueza que se fai deporte 365 días ao ano. Así que, grazas, equipo. Parabéns, tamén foi outra das palabras que escollín. Parabéns a todas as persoas galardoadas e tamén aquelas que quedaron ás portas. En definitiva, a todas as que facedes posible que un ou unha destaque sobre o resto. E aquí ven á cabeza unha frase que me dixo o domingo un amigo de Fede, Terio Carrera,
De Bilardo, lembrades vos de Bilardo. Ganar non es lo más importante, es lo único. Ser segundo no vale. Vos sabés quién pisou América despois de Colón? Yo no. Mais, para que haxa un primeiro posto, ten que haber un segundo, un terceiro e un grupo que participa. E a última palabra que metín foi a palabra alegría. Esta é a palabra que, a última, xa digo, porque podía ter metido os tenis, pero vou nos deixar para o ano que ven. Xa que viñamos á festa, vivámola con alegría e gozade dela. E lembrade aquilo que vos dixen o ano pasado, reivindicade o terceiro tempo do rugby para o resto dos deportes, que é moi san e necesario. E lembrade tamén que este ano e nos seguintes fichamos polo galego. Moitas grazas. Acompáñanos que tes máis choio. Sí. Colléchelo di, Imos comezar. Fede, paréceche? Vamos alá. Facémolo recoñecendo traxectorias e figuras que deixan e deixaron pegada máis alá da competición. Son as nosas mencións especiais. E a primeira mención especial que queremos facer é para Luís Penido. Fai entregado o premio á Concelleira de Deportes, xa nos acompaña Pilar Lueiro e recolle o premio Luís Penido. Imos aproveitar para facerlle unha preguntiña a Luís Penido antes de que baixe do escenario. O ano pasado, Campeonato de Europa de Montaña, a conquista enorme, e que gustaríame saber que se esconde detrás dun logro semellante. Bueno, moito esforzo, evidentemente levamos moitos anos competindo e queremos que isto realmente o que foi que se nos dou a oportunidade e nos colleu preparados, non? O que sona é o nome de Luís Penido, pero evidentemente Luís Penido Rally Team o conformamos moitos máis. Eu vos pediría, por favor, un aplauso para eles, porque parte deles están aquí con nós. E para nós é unha satisfacción enorme, porque levamos nada menos que 30 anos competindo, conseguimos partir dun equipo de amigos, compañeros de facultade, e ao final mirada onde chegamos, non? A ganar un campeonato de España e agora, ademais, un campeonato de Europa. Estaba pensando en estes días que nos iba a decir a nós un modesto equipo de Compostela que no 2007, cando o Lovelle ganou un campeonato de Europa, a Recopa, pois que ao final íbamos a ser nós o seguinte equipo que íbamos a conseguir traer para Santiago un campeonato de Europa, non? Estamos moi contentos, moi satisfeitos, moito esforzo, moita dedicación, grandes dosis de sorte, temos que recoñecelo, porque foron 10 países distintos, foron presuposto moi axustado, o coche non fallou, funcionou todo de maravilla. E moi agradecidos a todos os que o fixeron posible e nada, disfrutalo como se merece e desde logo que vos pediría que entendades que isto foi unha victoria non só para o noso equipo, sino para a nosa querida cidade. Pois un aplauso enorme para Luís. Parabéns. E continuamos coa segunda mención, neste caso a Emilio Navaza. Hoxe lembramos a Emilio Navaza, que nos deixou este ano aos 77 anos, despois dunha vida dedicada ao xornalismo deportivo, ao deporte.
queremos, por favor, pedirlle que suba a don Víctor Furelos, xefe da sección de deportes, para facer a entrega do premio. E recolle Raquel Navaza. Poñedevos, por favor, aquí para a foto. Buenas noches. Mi padre era un enamorado del deporte en general, del atletismo en particular. Tras su jubilación, dedicó sus días a lo que más le gustaba, recopilar datos, escribir y divulgar lo que él llamaba el deporte rey. Fui plenamente consciente de su pasión por el atletismo porque trabajé con él en la última etapa de su vida. La tecnología no era lo suyo. Constaté de adulta lo que de niña pasa desapercibido, a pesar de recorrer estadios de atletismo, campeonatos de campo a través, de pista cubierta o carreras populares. A mi padre se le iluminaba la cara, le brillaban los ojos al hablar de este deporte. Diría más, se le iluminaba el alma, porque en los momentos más duros de su vida, la muerte de su hija, mi hermana Susana, el atletismo también fue su refugio. Papi, allá donde estés, tú sí que has llegado más allá de la meta. Quiero agradecer al Concello este reconocimiento en nombre de mi familia. Continuamos. O deporte non se construe só dende o talento individual, como dicía Luís Penido, precisa estrutura, precisa apoio e tamén precisa compromiso. Neste primeiro bloque recoñecemos o papel fundamental de entidades, clubs e tamén de patrocinadores. Comezamos pola categoría que recoñece o patrocinio deportivo en 2025. Neste caso é para Ferrecal. Fai entrega do premio Manuel García Reigosa, redactor de La Voz de Galicia. E recolle o premio Juan Francisco Vázquez Iglesias, director xeral de Ferrecal. Voy a pedir a Juan Francisco que nos acompañe un minutiño para preguntarlle, como director xeral de Ferrecal, que vos leva a apostar tan decididamente polo deporte e que retorno máis alado económico obtedes por esa aposta, claro. Eu sosteño, non te preocupes. Bueno, antes de nada, agradecerlle ao Concello por os recibimentos de galardón. É o motivo fundamental de colaborar altruistamente co deporte e, sobre todo, pola educación dos rapaces. Entendemos o deporte como unha base educativa fundamental de... Non sei ahora mesmo expresar, sinceramente. Para construir sociedade, como dicía en unha presentación, non? Sí, exactamente, construir principalmente eso, sí. E que obtedes a cambio? Máis alá do beneficio económico, evidentemente. Non hai un retorno económico, simplemente totalmente altruista, porque creemos sinceramente nesa base de tanto colaboración ou patrocinio. Pois parabéns por este recoñecemento. Moitísimas grazas. Gracias. E continuamos ca categoría actividade ou acción social.
Os premiados son Samuel Mata Conde e Juan Manuel Mata Torreira. Fai entrega do premio Yuri Carrazzoni, su director de Nós Diario. E recollen o premio Samuel Mata Conde e Juanma Mata Torreira. Poñedevos un poquinho máis adiante para a foto. Aquí, sí, porfa. Que tal? Bueno, como se transforma unha experiencia persoal como esta, como a vosa, en motor para organizar andainas, para axudar a outra xente? Como facedes? Como facemos? Co tempo. Moito tempo, moitos quebraderos de cabeza, moito pensar, ter, bueno, aparte de ter moitas amistades tamén que botan unha man nas labores que facemos, non che podo dicir realmente, unha vez que empezas a maquinaria, sí, xa non ten parada, está día da carreira. Parece que vai só, pero bueno, hai que darlle, traballar, basicamente. Sí. E a xente, como recibe a xente todo o que facedes? A xente recibe este gran evento como unha idea de poder levar ao mundo que existen enfermidades que só se pode lograr a cura cando hai solidariedade e recursos para poder legar unha investigación para, en algúns casos, como non se pode cancelar a enfermidade e parar esta enfermidade pouco a pouco intentar investigar cada vez máis para intentar, si, lograr ao final unha cura final. Pois nada, ao final é a solidaridade, non? Moitísimas grazas e a seguir. Moitas grazas. Continuamos agora coa entidade educativa máis destacada, de 2025, que neste caso pro Colexio Manuel Peleteiro. Entrega este premio Ramón Castro, de Onda Cero Radio. E recolle o premio Luís Peleteiro, director do centro. Luís, moléstote para unha pregunta antes de que baixes do escenario. Fálanos brevemente da importancia que ten o deporte no voso proxecto educativo.
Bueno, penso que en calquer centro educativo o deporte ten que ter unha gran presencia. No noso caso non é unha excepción. Entón, pois sí, damoslle moita importancia. Temos sobre 500 cativos federados en varias disciplinas deportivas e o facemos tamén por medio do brazo de deporte do colexio, que é unha agrupación deportiva Manuel Peleteiro. Eu esta distinción realmente teño que compartir con toda a xente, tanto do Departamento de Educación Física como da agrupación deportiva, algúns deles están aquí presentes, porque son os que realmente día a día levan a cabo o proxecto deportivo e de educación física, de formación física dos rapaces. Pois parabéns por este recoñecemento. Moitas Moitísimas gracias. grazas. Grazas. Xa ibas pola salle. Cuidado que... continuamos o galardón a mellor entidade deportiva máis destacada. Neste caso recae no Club Waterpolo Santiago. Entrega Marta Abal, concelleira, e recollen o premio Luís Ferrer, presidente do club, e os deportistas Guillermo Carrillo, ou Carrilo, e Victoria Landeira. Que tal? Como estás? Parabéns. Parabéns. Ábrete un pouco, que senón non che vendería. Bueno, tes bolombo, pero teñenche que ver. Guillermo e Victoria, fixestes unha temporada 24-25 bastante interesante en canto a triunfos, a premios, a trofeos. Como se consegue manter un nivel durante toda a temporada? Pois con moito traballo e moito entrenamento. Nada máis. O único que hai que facer é entrenar. Así de fácil. Vale, agora desarrollamo. Porque oír a un chaval desta dá moito traballo non acabo de crelo. Pois proba un día. Traballar? No, vir a entrenar con nós. Ir con vos? Pois sí, ten razón. Se non me gusta vou pa sauna e xa está. Vale. Luís, por favor, pregúntate. Santiago está preparado para seguir medrando con este deporte? Onde está o teito? Pasa a palabra. Vamos a ver, o club leva 20 anos traballando, a verdade que sempre medrou. Este ano en particular, moi agradecido á corporación, a Pili, porque nos axudou bastante. Creímos que o club iba a pasar moi mal, podía hasta desaparecer cas obras de Santa Isabel, e a verdade que nos axudou bastante. Santiago, vanme mirar con mala cara polo que vou a decir, pero Santiago, se hai xente da Xunta, da Diputación, do Concello, Santiago necesita auga. O club pode crecer moito máis. Nosotros, como equipo de waterpolo, eu creo que de sobra é o equipo máis laureado de Galicia, levando o nome en Santiago todo o tempo por toda Galicia, con fases de ascensos, etc. Pero Santiago non ten agua. O saben os políticos de todos lados. Eu non sei se o verei, pero o pido desde aquí, por favor, porque saben eles que Santiago se merece eso. Pode crecer? Claro que sí, claro que sí. Gracias a eles. Choveu 2 meses seguidos, queres máis auga? Está mal gestionada, pero auga hai. Parabéns para eles, forte aplauso. Imos facer agora unha pequena pausa para introducirvos un grupo de mozos e mozas que son daqui de Santiago de Compostela e que se dedican
o breakdance. Os seus inicios remóntanse ás galerías dos antigos cines Valle Inclán. Na actualidade ali teñen as súas propias instalacións para formar as novas xeracións de bailaríns e de bailarinas, e o seu obxectivo é seguir impulsando o talento local e representar a Santiago en competicións que vayan moito máis alá de Galicia. Pois quedan con Breaking Clan. Forte aplauso.
Non sei se chamalos para que me veñan ali mirar na finca. Ou probar máis ou algo así. Probamos. Por exemplo. Hai ambulancia Pro na ano que porta. ven, pro ano que ven. Imos co segundo bloque, adestradores e árbitros. Seguimos na gala poñendo o foco en dúas figuras clave que moitas veces quedan en segundo plano, bastantes veces, pero sen as cales o deporte non sería posible. Categoría de adestrador máis destacado, neste caso é para Santi Valladares, entrega o premio Gonzalo Muiños. Forte aplauso, por favor. Como dicía, entrega o premio o concelleiro Gonzalo Muiños, recolle don Santiago Valladares. Mira. Parabéns. Parabéns. Que ganas tiña de volver para aquí unha temporada. Pouco falta Por xa. iso vieste, sí. Pouco falta xa. Gañache la Copa, segundo co Peñíscola. Foi o mellor que che pasou na vida, eso ou terme a min de directivo? Despois de terte a ti como directivo, foi unha das mellores cousas a nivel deportivo que me pasou o ano pasado. Onte fai un ano que conseguimos unha temporada pa Peñíscola irrepetible. A verdade é que a parte do ano pasado, pois son 5 anos ali moi intensos e de moito éxito. O ano pasado foi a guinda ao pastel. Pero falas de pensar en ir facendo maleta ou hai aínda unha temporada máis por alá? Hai que facer a maleta. Sí? Hai que facer a maleta. Que galego eres. Son moitos anos fora xa, hai que empezar a retomar. O primeiro galego en vestir en ser internacional. Internacional foron outros antes. O primeiro que xogou o Mundial. Que xogache o Mundial. Efectivamente. Eso cando a pelota era cuadrada. Había algo de pelo aínda daquela? Bueno, xa estábamos claveando algo, sí. Algo xa clareábamos, sí. Non nos fai falta para nada. Non fai falta para nada. Eu só podo dar, é que non podo falar sin emocionarme. Gracias, parabéns por todo o que representas para Santiago, para o fútbol sala e para Galicia. Moitas gracias a vos, ao Concello. Imos agora coa categoría árbitra ou xuiza máis destacado, neste caso é para María José Barbazán Sueiro. Aplauso. Entrega este premio o concelleiro Borja Verea e recolle, por suposto, María José Barbazán Sueiro. Parabéns. Vou te entreter un minutiño para que nos contes cando unha atleta decide deixar de ser atleta para facerse xuiza neste caso. Uf. Pregunta difícil. Moi difícil. Circunstancias da vida.
non permite facer deporte, seguir co deporte, para seguir tendo vinculación con el, pois pasamos ao outro bando. E nada, seguimos practicando de outra forma. O deporte nunca se deixa, en realidade. Non, é moi complicado. Cando tes ese arraigamento, é moi complicado deixalo. É moi vicioso. Todos os que practican deporte saben, non? Pois parabéns por este recoñecemento. Moitas gracias. Un placer. Gracias. Fede, a mí pareceme que é momento como de destensar un poquinho así a... Sí, notas tensión. Onde? Na primeira fila, no resto... Aquí como toda boa competición que se... Santiago é un concello exemplar no tema da convivencia. Ti non crees que poderías contribuir a destensar algo? Sí, ao mellor igual o fago peor. Pero, vamos alá. Veña, intenta. Vou seguir falando de miña avó un pouquillo. Pois sí, falábamos de miña avó. O outro día, fun xunta ela, eu vou de vez en cando así comer canta ela. E nada, normalmente comemos os dous sós. Pero ese día fun e había 3 pratos. E dixo, logo, Manuela, quen máis ven? E dixo, non ven ninguén máis, pero Alicia tamén come. Xa non é Alesa, é Alicia. Eu, carallo, vexo que vos entendedes ben. Sí, moi ben. Dixo, me pregunta yo que queiras, Federico, pregunta yo que queiras. Dixo, non, muller, que eu xa sei que funciona ben, non fai falta que... Non, pregunta yo que queiras, xa verás. Entón eu preguntei, dixo, a ver, Alicia, como teño que facer para chegar a Noia? E dali a un pouco escoítase do aparato unha voz que di, e logo que queres ir, tía Noia? Ao final a tradición pudo coa modernidade, do cal me alegro moito, pero bueno. Pois nada, o outro día por fin chamaron a miña avó do hospital para facer a revisión esa, e o día que veu había folga. Por Dios. E dixo, hai que fixaxe, abuela, quedei ali con eles protestando. Porque hai que protestar, home, que é a mellor profesión que hai. Os médicos e os taberneiros, se non che cura un, curanche outros. E quedou aquí protestando. Eu a profesión, a ese oficio, non, a esa profesión dos médicos, sempre lle tiven moita fe. Moita fe. Xa desde bebé, eu cando nacín, pesei 8 kilos 500 gramos. Sí, que dixo miña nai, podías vir que a comunión feita, cabrón. Imagínate como lle quedou eso a miña nai. Dixo o médico, que facemos? E di a enfermera, a camariñas directa a semana do encaixe. Isto non hai Dios que o cosa aquí. Entón, desde aquela, sempre lle tuve moito aquelos aos médicos e non quería deixar pasar a oportunidade de cantarvos unha canción que lle dediquei. Eu agora metime a cantante, sí, da Gallega non me chaman, entón, digo, vou cantar a ver se me chama Galloso, tampouco. Nada, entón, claro, se canta Sergio Ramos non vou cantar eu. Bueno, carallo. Entón, dediquei unha canción a esa maravillosa e necesaria profesión que son as médicas, os médicos, as enfermeiras, persoal sanitario, celadores, todo. O título é moi evidente, A Médica. E quero que cantedes todos, vale? Sacamos os móviles, os mecheiros, todo, e cantamos. Veña, dalle aí, compañeiro. Vamos alá. Esta conocedela, ademais, que é mítica. Vamos, veña, móviles. Vamos, os dos iPhone tamén. Vamos. Cando teño moita dor e o paracetamol xa non vale a pena. Cando me pinchan no cubo me poñendo azul e vexo as estrellas. Cando tomo o Sintrón estou moito mellor gracias a ela. Eu quero homenaxear esa muller que me salvou a vida. Vamos! A médica, a médica, a que me dou no lotil, eche a médica.
Cando estou a morrer, eu vou... A ver, que parece desde a Coruña, hostia. Como eu non podo comer touciño nin bistés, como repolo que evo pro corazón e non me dá ardor e cajo eu solo. A médica non gana mal, traballa no hospital e na privada. Eso é traballar e non o que fai Ana Rosa Quintana. Vamos! A médica a médica a que me dou no lotil eche a médica cando estou a morrer eu vou a médica. Vamos a última, vamos todos. A médica a médica a que me dou no lotil eche a médica. Gastaron onte todo en San Lázaro. Cando estou a morrer eu vou a compoñedora. Gracias. Moitas grazas. Sí, porque os médicos sí, pero cando está realmente jodido vas a meija ou a compoñedora. Sí, e cobra, chicos, como sempre cobran en A. Sí. A voluntad. Que son sempre 50 euros. Me cago na voluntad de Dios. Bueno, seguimos. Que vozarrón. Que voz teño, Dios. Retiro que non dixen antes. Non marchou ninguén. Incluso veu xente, viñeron os da orquesta que estaban ensaiando. Sí. Dixeron, hostia, aquí hai material. Eu cantei, tamén. Escuita. Está Maciel. A beber non llano a Maciel, Non creo. A cantar, sí. Vamos alá, seguimos, veña. Bloque 3, Sporting 0. Bloque 3, deportistas. Entramos xa no bloque máis esperado da noite. Bueno, os outros non estaban mal tampouco. No. Pero bueno, chega o momento de recoñecer aos protagonistas dentro do terreo de xogo, os nosos deportistas. E empezamos coa categoría de deporte adaptado e inclusivo. O premio é para Marcelo Lusardi López. Vémolo vídeo. Entrega o premio Miriam Louzao, segunda tenente alcaldesa, e recolle Marcelo Lusardi López. Forte aplauso para él. Hola, Marcelo. Vou molestar. Marcelo. Moléstote un segundiño. A min gustaríame saber que che ensinou o skate ou que che aportou o skate unha vez que perde a capacidade para ver. Eu aguanto, non te preocupes. Pois axudoume a saber que por sorte a miña vida non iba a cambiar para peor, senón que iba a mellorar e que non iba a cambiar tanto como podías esperar, que o que se espera dun cambio como quedarse cego, que fai por esas datas fan xa 10 anos desde que me quedei cego. Bueno, pois o skate axudoume a
precisamente a ser feliz, que é unha cousa que non pensei que pudiera pasar. E tamén quería agradecer moi profundamente a toda a xente que creu en min, porque houve un punto da miña vida que ni sequera eu pensaba que pudiera facer nada. E a toda a xente, aos meus pais, gracias papi, gracias má, a toda a xente que estivo aí, que pensou en min, que creu en min, tamén a min mesmo por todo o que loiteu, e o que sigo loitando, que seguirei loitando hasta que morra. E nada, que eu penso que quero facer un lugar non para a xente que compite, nin que gaña competicións, nin que está en ninguna liga, senón para a xente que consigue facer o que lle gusta e que consigue ser feliz. Moitas gracias. Grazas a Marcelo. Acompáñote a baixar, sí? Aquí. Imos agora co deportista feminino de base máis destacado de 2025, que neste caso é, para as irmás, Debris Edemeku Paniagua Rodríguez. Entrega este premio María Rozas, a concelleira María Rozas, se recollen Debris Edemeku. Achegadevos aquí, por favor. Vou aproveitar para facervos dúas preguntas. A primeira, competir cunha irmá axuda, complica? Que me contesta? Pois eu creo que axuda porque estás no entreno, al tener unha referencia así moi cercana, pois te axuda a mirar, a ver como a que nivel estás e además durante a carreira pois é un apoio. Vos sabedes que sodes dúas referentes, dúas promesas do atletismo. A min gustaríame para antes de despedirvos, que tedes por diante, que retos vos esperan agora, os máis inmediatos? Pois poder facer a mínima do 3000 para o mundial, do 3000 obstáculos lisos e o 10.000. No, 5.000. O 5.000. Sí. Apostamos polo 5.000. Sí. Pois grazas a Debris e a Edemeku, parabéns por este Eu recoñecemento. teño unha curiosidade. Sí? Non se poden facer trampa na vida, pero se algún día unha non lle apetece, vai a outra eso non se pode Hai facer. dorsales que ponen. Hai dorsais, claro. Pero é que son de Mazarico, xa che dixe, non. Non sabe, Fede. Grazas. Continuamos ca categoría deportista masculino de base. O premio é para Cosme González Delgado. Entrega o premio don Javier Rico, delegado do reitor para deporte, e recolle Cosme González Delgado.
Parabéns. Campeón de España, non? Carallo. Que ti que almorzas, por exemplo? Como é o teu día a día? Ergueste, almorzas, preparancho o almorzo? Vas a clase, perdón. Estoy en clase y luego llego a casa y lo que tenga mi madre hecho para comer. Y luego por la tarde estudio, entreno. ¿Cantas horas? Pues depende. Entre 10... Sí, entre 10 horas. Pero entón non podes comer antes, non podes ir á clase antes, non hai día para tanto, sí? Sí. Bueno, hai que dormir tamén, Dormir é importante, xa o digo os médicos. Despois deste campeonato de España, outros retos, outras metas? Pues el mes que viene, el campeonato de España de este año, que a ver si se puede repetir el título. Máis arriba, outras aspiracións? Eso ya hai que pensar a corto plazo. Sí. Este fin de semana, botellón e veña. Parabéns. Imos agora co deportista masculino máis destacado de 2025, que neste caso é Guillermo Carracedo. Entrega o premio Antonio Leira, deputado provincial, e recollo Guillermo Carracedo. Foto. Guillermo, parabéns. Moitísimas gracias. Parabéns. Gracias a Mazariques tamén. Vexo que te moves moi ben na auga, non? E que tal nos movemos nas redes sociais? Que creo que tamén lle dedicas tempo, non? Bueno, deféndome. Ao final, compartindo as aventuras e as miñas tolerías polo mundo, pois fun facendo cada vez unha comunidade máis grande. E nada, bueno, a verdade é que moi contento co que teño, coa xente que me apoia, desde os meus pais os primeiros, a miña moza e toda esa xente por redes sociales, e a verdade é que contentísimo. Que labor tan importante faz de divulgación, non? Do deporte que practicas, non? E que non sei se está xa no momento álxido ou se pode seguir medrando ou se xa debo tope de popularidade. Ti que crees, Guillermo? A ver, eu creo que, para empezar, sendo de Santiago, non tendo moitas olas no Sarela, pois xa a moito cheguei, pero a moito máis quero chegar, tanto no ámbito deportivo, onde pretendo ser campeón do mundo en algún momento, como nas redes sociales, que ao final eu creo que o que intento ser eu mesmo na totalidade, disfrutando da miña paixón, dando consellos pois tanto de loita polos zonos como de vida sana e un pouco da miña faceta médica tamén. Bueno, a verdade é que contentísimo, e isto é algo que non me esperaba, así que moitas gracias. Pois parabéns, Guillermo. Moitísimas gracias a todos. Gracias. Luís Ferrer, non sei onde estás, outro que pide auga. Home, na cidade da cultura, aí podías dar, Eu un día dixen a miña avó, mira, avó, unha pista de esquí, dixo, vai, cousas para todo. Pero, bueno, se surfea como a seu pai no ADN, cuidado, A tope. No ADN, pégalle ben, Imos coa deportista feminina, que este ano é Blanca Millán.
Entrega o premio Marta Ijeiro Varela, subdirectora xeral de Xestión Deportiva da Secretaría Xeral pro Deporte, recolle Blanca Millán. Parabéns, Blanca. Temporada irrepetible, su campeoa, pero o mellor do ano foi dar o pregón no Apóstolo. Sí. Sí, bueno, primeiro, moitas gracias ao Concello por pensar en min con este premio. Faime moita ilusión, sobre todo está o Colexio Peleteiro aquí presente, con Luís, adestradores que tiven, Víctor e Ana están por aí tamén, así que faime moita ilusión. O pregón foi algo moi ilusionante, sobre todo sendo de aquí de Santiago, a tempada pois tamén irrepetible. Moitas gracias. Vou meter así o dedo no ollo. Así un obradoiro feminino xa tamén, verdad? Sí, a verdade é que estaría ben. Temos sorte, hai dous equipos en primeira, Lugo e Ferrol agora, así que de momento non me queixo. Estamos traballando en eso. Moi xuntos. Parabéns. Gracias. E imos ir cerrando, neste caso, pois creo que coa categoría máis emotiva da noite, a que recoñece pois toda unha vida dedicada ao deporte, ao compromiso e a paixón por un club e tamén por unha cidade. O premio honorífico este ano 2025 é para dúas persoas, para Maruxa Barral Quintáns e para Chuco Barreiro. O primeiro día estaba outro compañeiro, eu entrei para a limpiar o campo e quedei solo. Tiña que arreglar o campo, malamente, porque o campo era moi malo de arreglar. Era moito traballo, porque non había esos medios que hai hoxe. Yo a Chuco Barreiro y a Maruxa los conocí en el año 91. Eran el alma, porque esa es la primera persona que prácticamente ves cuando llegas a tu puesto de trabajo, ¿no? Y convivíamos mucho. Maruja, lógicamente, más pendiente de ropa, de todo lo que es lavandería y todo, pero Chuco, pues lógicamente, prácticamente solo le faltaba meterse a la ducha con nosotros, porque estaba en el vestuario como uno más. Conmigo se portaron sempre moi ben, moi ben. Calquera secreto que tiñan, a mí contaban. Cando eu entrei estábamos en Serie A, e xogamos a segunda A. Ese xa era un milagro para Compostela. Non se contaba nin chegar a primeira, chegamos a primeira, peleando e luchando, todo se consigue. Pois eu creo que, bueno, é unha auténtica fortuna poder ter como vos a Chuco Barreiro e a Maruja Barral, porque ao final acompañalos e estar con eles é un aprendizaxe constante e sobre todo é un orgullo ver como trata a xente e como lles quere a xente a eles. E vese moi ben en eles como son persoas ultra traballadoras, persoas con un nivel de sacrificio tremendo. A miña avoa sempre tuvo ese carácter loitador, sacrificado, dunha persoa que efectivamente pode estar máis soa ou pode parecer que está máis soa nun mundo sen iguais, non? Nun mundo sen mulleres, pero a realidade é que eu creo que entre os dous se complementaban a perfección. Que era a única aquí. Era a única, sí. Botaba unha man cando tiña libre, era moi compleado na paralía. Se facía a paso de horas, traballábamos día e noite, que non é solo... Non é de traballar un par de horas ou 8, é unha maravilla traballar con ela, porque non despreciando a nadie é moi boa. Facían un dúo en todo momento e desde esa posición que tiñan foron capaces en todo momento de antepoñerse a todo e de, efectivamente, loitar contra calquer tipo de situación, non? O noso era facelo o que había que facer. Sempre traballamos xuntos. Agora hai que descansar.
Entrega este galardón a alcaldesa Goretti San Martín e recollen Chuco e Maruxa. Eu aquí. Aí estamos. Aí vamos. Arriba xa. A min tampouco. Colóquese aquí, por favor. Vounos a saltar, con permiso da alcaldesa, Maruxa, Chuco. Canto traballou, Maruxa? Terminou-se. Canto traballou vostede, que dicía aí, pero agora que traballen outros, non? Traballaste moito ali, non? Sí. O Compostela era unha familia para vostede, Maruxa? Era máis que familia, non? Máis que familia. Por que era máis que familia, Chuco? Estábamos todo o día xuntos. A familia miña non escapaban todos os días ali. Traballando con eles, acompañados dos xogadores, estábamos moi ben. 30 anos estiveches ti, Chuco, ali coa xente do Compostela, pasaches por moitísimas etapas, por todas, as boas, as malas, as regulares, as peores. Recordo moito de ser utillero dun equipo profesional como era o Compostela. Empezamos case de nada e chegamos un dos grandes. Ata arriba de todo. Arriba de todo. Ese é moi bonito. A min gustaríame que nos dixeses, Chuco, se un rapaz agora, novo, quixese vestir a camiseta do Compostela, ti que lle dirías que significa iso? Que siga luchando hasta que chegue arriba. O deporte é o mellor que hai. O deporte é o mellor que se pode fazer. Se non lle gusta o fútbol, que se meta na outra cosa. Baloncesto. Sí. Se este ano se dá ese paso do ascenso, de aí xa ata arriba de todo, verdade? Sí, este ano subi. Este ano subimos. Pero ainda ten que subir máis, Home, claro. É pouco ainda. Este ano o primeiro paso, digo. Si, o primeiro paso está seguro. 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 Pois aí queda ese pronóstico. Chuco e Maruxa, moitísimas grazas e parabéns. Gracias. Un aplauso forte para eles. Saian por aquí atrás, que é máis fácil. Mellor por atrás, que é mellor das cadeiras. No. Grazas. Pois agora como xa imos entrando na parte final do acto, escoitamos a alcaldesa de Santiago, Goretti San Martín. Ben, moi boa noite. A verdade é que é emocionante ver esta sala chea, ateigada de xente para acompañar a festa do deporte de Compostela. Realmente, despois de escoitar o que escoitamos, despois de todos estes premios dados, despois de oír tamén o que nos tiñan que dicir, as persoas premiadas hoxe dámonos conta de que Compostela é unha potencia, Compostela é un espazo, un lugar onde o deporte cada vez ocupa máis espazo, onde hai moitas máis figuras de relevancia, mas sobre todo onde festas como esta, encontros como este,
este, axudan a tecer redes, a encontrarse, a reencontrarse con xente que leva practicando deporte porque forma parte da nosa identidade, da maneira de ser de Compostela. Está presente, como ben sabemos, nos campos, nos pabillóns, nas piscinas, nas rúas e tamén nas praias, aínda que non teñamos praia e mar e o Sarela non sirva, pois para iso aí temos a beira tamén, esas praias onde moitos dos nosos deportistas tamén medran e tamén soñan. Así que esta gala o que é unha maneira de agradecer, de poñer en valor todas esas persoas, clubs e entidades que día tras día fan posible que o deporte siga sendo unha das grandes forzas que nos unen, un dos grandes elementos de unión en Compostela. No deporte base é onde nacen as ilusións, onde se descobren as primeiras capacidades, onde se aprenden valores que van a acompañar as persoas durante toda a vida. Valores que aquí xa foron explicados, non? O compañeirismo, o respeto, a disciplina, a capacidade de erguerse despois dunha derrota, o importante que é tamén aprender iso. Demecu e Debris, que están por aquí, representan o talento e a ilusión das novas deportistas. Detrás dos seus resultados hai moitas horas de adestramento, moitas tardes de esforzo, moitas renuncias propias tamén da súa idade, mais tamén unha enorme paixón polo atletismo. Simbolizan ese momento en que todo comeza, cando o deporte se converte nun espazo de aprendizaxe e de amizade. Estou segura que teñen un futuro brillante. Eu encontro-as moitas veces moi cedo, pola mañá, cando vou para o Concello, aí van elas, e sempre me sorprendeu, e logo xa falarei con elas devagar, que ás veces veñen xuntas, pero ás veces veñen unha detrás e outra detrás, levan, non sei, que non queren esperar unha pola outra, cada quen ten os seus ritmos, e unha vai diante, a outra vai detrás, non sempre a mesma, e dicir que hai tamén aí moito, creo eu, xa de ritmos, de maneira de ser, de carácter, de forza, de enerxía, e eu vexo pola mañá que, desde logo, a primeirísima hora da mañá, as 8 da mañá, están aí super enérxicas. Está clarísimo no seu tripar forte nas pedras, nas rúas de Santiago. Falando de talento, hai disciplinas que exixen unha combinación moi especial de cualidades físicas e artísticas. Disciplinas en que a precisión e a sensibilidade conviven coa forza e coa resistencia. A ximnasia rítmica, sin ningunha dúbida, require dunha enorme capacidade de concentración, un dominio técnico extraordinario, é unha gran disciplina persoal. Son moitas as horas, porque cada movimento é froito desas horas de práctica e de perfeccionamento. Así que Cosme representa esa combinación de talento natural e traballo. Sen traballo non hai nada no mundo do deporte. Co seu esforzo, coa súa dedicación, contribúe tamén a visibilizar esa modalidade deportiva. E o seu exemplo demostra que o deporte tamén se entrecruza con outras disciplinas, que o deporte tamén é arte, creatividade, expresión, sensibilidade. Se falamos de referentes, Blanca consegue algo moi especial, non só destacar nas competicións, iso é algo que sabemos hai moito tempo, senón tamén inspirar a outras mozas a seguir o seu camiño, inspirar as nenas, ser referentes para as que veñen detrás. A verdade é que eu creo que iso é o millor que lle pode pasar a unha deportista. Leva xa demostrado ao longo da súa traxectoria un talento excepcional, mas sobre todo ser ese modelo para as nenas, para os nenos tamén que comezan a practicar baloncesto. Eu creo que iso é algo impagável en cada partido, en cada tempada, demostrando que o esforzo, que a constancia son claves para alcanzar os soños. Vimos tamén esa maneira de facernos soñar tamén coas palabras, porque iso non é algo que todo o mundo poida facer. Aquí xa se comentou antes, ese pregón das festas do Apóstolo fixo que moitas nenas, que moitas crianzas que escoitaron decidisen tamén que podían abrir as alas para voar, tamén para voar cos seus soños. Hai disciplinas en que a conexión coa natureza forma parte esencial do propio deporte. Unha delas é o pádel surf. Guillermo representa ese espírito de perseveranza, de liberdade e de paixón. Aquí tamén o deixou claro cas súas palabras. Paixón en todo canto toca. E é algo que estou segura de que lle ven de familia, de que tamén hai algo aí xenético nesa paixón que pon en todo.
Apostar polo que realmente che fai feliz é algo moi importante. Saber que é o que che fai feliz e decidir apostar todo justamente a ese deporte. E todo iso acompañado de dedicación, de impulso, de destreza, de capacidade de adaptación, porque é certo que cada un é diferente e cada día o mar presenta novos desafíos. Así que, grazas, obrigada por levar o nome da nosa terra a competicións internacionais e tamén obrigada por ter aínda moitos soños de futuro, tamén por ser ese referente para mozos e para mozas. O deporte sabemos que non sería posible sen algo fundamental. Claro que son importantes as persoas a nivel individual, cada deportista que é un referente, pero hai algo absolutamente imprescindible, que son os clubs. Os clubs son moito máis que entidades, son espazos de convivencia, de aprendizaxe, espazos que unen a xente, que serven para construir amizades, para transmitir valores, e eu creo que nese caso, eu creo que é unha demostración de que iso se fai con paixón, tamén con forza e con enerxía, é o waterpolo, non? Unha das especialidades máis exixentes que existen, que se practica nun medio en que nada é fácil, cada movimento require forza, resistencia, concentración. Houve un traballo constante do waterpolo Santiago na promoción desa disciplina que se converteu nunha referencia do deporte local, recollendo numerosos éxitos. Eu creo que toda a estrutura que forma o club é para parabenizar. Sabemos que detrás hai persoas traballando con ilusión e con compromiso, así que parabéns. E tamén sabemos que é unha especialidade da casa facer demandas, non? Sabemos que iso ia estar e, ademais, Fede brindouche en bandexa, non? Dixo, a quen lle vou facer a pregunta de que fai falta? E sabemos, ademais, que esas demandas son de xustiza, así que recollémolas, evidentemente, porque o sabemos. Os clubs son fundamentais, pero tamén o son as persoas que acompañan e que guían o camiño das deportistas, que son as persoas que adestran. Adestradores, adestradoras son absolutamente fundamentais, porque non se ensina só técnica ou estrategia. Un bo adestrador, unha boa adestradora tamén ten que motivar, orientar, educar, transmitir valores, dar equilibrio. No deporte é fundamental estar ben psicolóxicamente. No deporte de competición é fundamental tamén ter ese apoio por parte da persoa que está a nosa beira facendo que poidamos crecer e que nos poidamos desenvolver. Santi Valladares sempre é unha figura chave nese desenvolvemento de moitas persoas deportistas, con un traballo discreto, pero sempre constante, que deixou unha pegada profunda, e veuse aquí, veuse tamén no seu recoñecemento en moitas traxectorias deportivas. Detrás de cada éxito sempre hai unha mirada, un consello, un apoio. Outros piares fundamentais do deporte é o xogo limpo. Ese xogo limpo non sería posible sen o labor das persoas que garanten a xustiza e o rigor nas competicións. Así que por iso agradecemos tamén o traballo de María José Barbazán, delegada do Colexio de Xuíces e Xuízas de Atletismo en Santiago, con ese labor de arbitraxe que require, non sei onde está María José agora que non a vexo, aquí, require responsabilidade, profesionalidade, vocación de servizo ao deporte, querer continuar ligado ao mundo do deporte, así que obrigada por desenvolver todo o teu traballo baixo esos principios de respeto e de honestidade. Desde logo, estamos encantadas con esa viaxe que fixeches de Suiza a Compostela e tamén con ese teu, con a honestidade e todo o teu traballo. Ao final, tamén o deporte necesita outro tipo de apoio. Sabemos, un apoio que ás veces chega das institucións, chega das administracións e outras veces do tecido empresarial. As empresas que apostan polo patrocinio deportivo están contribuindo directamente ao desenvolvemento do deporte local e á creación de oportunidades. Moitas veces son imprescindíveis. Por iso tamén queremos recoñecer nesta gala, neste día, o compromiso de Ferrecal co deporte da nosa cidade. Poder fortalecer, desde o punto de vista deportivo social, unha comunidade é un compromiso impagável. E o deporte, sabémolo, ten unha dimensión profundamente social. Ás veces é unha ferramenta para mobilizar solidariedade, para dar visibilidade a causas importantes e para unir persoas arredor dun obxectivo común. Ese
xustamente, é o espírito da andaina solidaria en favor da investigación das enfermidades de Duchenne, xustamente e outras enfermidades. Esa é unha iniciativa que demostra que o deporte é un camiño de compromiso, de solidariedade. Eu creo que vímolo aquí, eu creo que o vimos hoxe escoitando algunhas das persoas que falaron que o deporte é un camiño tamén sempre de superación. Ese significado da palabra superación no mundo do deporte onde está máis conseguido, máis logrado. E por iso as historias acaban emocionándonos, acaban facendo que choremos, acaban facendo que o amor polo deporte poida facer superar calquera límite, calquera problema que poidamos ter. Así que, obrigadísima Marcelo, obrigada porque nos demostras que cando existe verdadeira paixón non hai dificultade que non poida afrontarse con éxito. O teu é unha lección admirável de coraxe, de entrega ao skate, e eu creo que é unha inspiración para todas as persoas, realmente, porque a inclusión é a única maneira de facer avanzar esta sociedade, de ir detrás das persoas que xa ides construindo desde a educación, desde a sensibilización, transmitindo, ademais, eso a todas o resto das xeracións, o resto das persoas do mundo do deporte. E, sin lugar a dúbidas, tamén son fundamentais para transmitir hábitos saudáveis e valores deportivos o ámbito educativo, o ámbito escolar. Así que aí está ese recoñecemento, o compromiso do Colexio Peleteiro. Moitísimas grazas, Luís, por todo o traballo, esa promoción da actividade física e do deporte, e algo, ademais, que onde formación e deporte comparte vocación, non? Formar persoas. É un traballo absolutamente esencial. E eu sei, ademais, constame, porque coñezo moita xente que estivo vinculada ou que está vinculada ao Colexio Peleteiro, que é algo que leva sendo sinal de identidade da casa desde hai moito tempo, desde hai moitos anos. Tamén, xa para ir rematando, nesta gala houve un momento especial, non? O recoñecemento a esas traxectorias que ao longo dos anos contribuíron a facer grande o deporte e que o fan desde a invisibilidade moitas veces. Sábeo quen está aí, quen vive o día a día do campo, pero moita da xente que vai, que acode aos partidos, que acode no momento en que hai eventos deportivos, non o sabe. E aquí acabamos de ver ese premio honorífico para Maruxa Barral e Chuco Barreiro, creo que absolutamente emocionante, emotivo. Desempeñaron durante décadas esas tarefas fundamentais, utilleiro, lavandeira da Sociedade Deportiva Compostela, cun traballo silencioso, constante, pero que todo o mundo agradece. Son un exemplo porque moitas veces, xa dicimos, o deporte ás veces non ocupa titulares, pero raras veces, non, persoas que levan toda a vida dedicándose ao mundo deportivo desde outros ámbitos, é moi raro que ocupen titulares. Así que leválos aos titulares é tamén algo obrigado por parte das institucións. O seu compromiso, a súa dedicación, o seu cariño polo club forman parte xa da historia do deporte da nosa cidade. E xa, para rematar, o xurado, a quen lle agradezo todo o seu traballo, porque non é fácil na cantidade e na calidade do deporte compostelán, acordou conceder 2 mencións especiais. Unha delas a título póstumo para o xornalista deportivo Emilio Navaza. Creo que unha voz que todo o mundo recoñecemos, unha voz da que todo o mundo sabemos, non, o que foi a súa carreira, para contribuir ademais a que se contasen as historias do noso deporte, para dar voz a persoas que estaban aí traballando. Xustamente, eu creo que el fixo memoria deportiva, traballou na memoria histórica, recuperando aquelas voces importantes, con amor tamén desde a súa práctica, tamén do atletismo, en toda a súa época, non, de menos anos. Eu creo que, ademais, todo o mundo co que falas, que coñeceu, que tratou, a Emilio Navaza, di que axudaba a todo o mundo, que era todo xenerosidade, sempre con ganas de estar aí para potenciar o noso deporte. E a outra mención especial é, como moi ben dixo Luís Penido, non só para el, senón para todas as persoas integrantes, non, do equipo, non, Penido Rally Team, polo ese extraordinario logro ao conquistar o Campeonato de Europa de Montaña no Grupo 5. Un resultado do talento, da preparación e do esforzo colectivo. Un logro que leva o nome de Compostela e o deporte máis alá das nosas fronteiras. Eu creo que
É un logro, ademais, que sempre é de agradecer que Luís e o seu equipo que o fagan sempre cun sorriso na cara. Nos bons tempos e nos tempos non tan bons, con problemas e sen problemas, mas sempre con alegría, sempre con ganas de decir imos superar, imos ser capaces de facelo. Obrigada por todo iso. Realmente, eu creo que hoxe queda demostrado que o deporte non é únicamente competir, senón que é aprender a caer e levantarse, compartir vitorias e derrotas, chegar cun cansazo enorme ao final dun adestramento e, aínda así, querer volver ao día seguinte. É tamén a primeira amizade nun vestiario, o primeiro equipo que alguén sente que é importante, o abrazo despois dun partido, a emoción da grada. O deporte fai comunidade. Por iso é importante que todo o mundo saibamos que hai que celebrar todo, clubs, adestradores e adestradoras, árbitras, entidades, empresas, familias tamén, que moitas veces están detrás de cada traxectoria, que sería imposible sin elas, e, sobre todo, deportistas. Ningún éxito se pode construir en solitario. Por iso, nós queremos que con espazos como este, con gala como estes, podemos chegar a ter un futuro en que nenos e nenas descubran o deporte para que as persoas atopen nel un espazo de benestar e de convivencia. E sabemos que iso se escribe todos os días. Os 365 días do ano, aínda que hoxe nos paremos un momento para recoñecelo. Eu quero xa simplemente comprometerme a seguir traballando para que Santiago continúe sendo un lugar onde o deporte teña espazo, teña recursos tamén e teña recoñecemento e remato trasladando esta sincera felicitación a todas as persoas e as entidades premiadas, mas tamén, isto é o último que quero dicir, tamén aquelas que, aínda que hoxe non suban aquí ao escenario, xa forman parte deste gran equipo que é o Deporte de Compostela. Obrigada e moi boa noite. Isto acabase, Fede. Acabouse? Sí. Que? Cantamos outra? No. No, mellor tomamos unha ao saír. No, mellor tomamos unha ao saír, mellor non? tomamos algo ao salir. Sí. Nada, pola miña parte, grazas Lorena, grazas Pili, Goretti, Santiago, unha vez máis por chamar. Non entendo, pero siguen chamando. Siguen chamando e hai que vir. Se chaman hai que vir. Grazas. Nada, bueno, dignos que o remate, por favor, premiadas, premiados, tedes que sacar unha foto aí no fotocall coa corporación, é o que hai. Pensastes que era gratis, no? No. Vale, así que nada, grazas pola miña parte, Lore. E grazas a todos vos, os deportistas premiados, a todas estas persoas que foron hoxe recoñecidas, pois por esas historias de compromiso e de paixón que fan, pois, o que dicía o comezo, non? Que se leve o nome da cidade de Compostela polo mundo e que se siga construindo cidade en parte gracias a todos vos. Un placer. Grazas. Grazas.